Nova derrota do Boiro fronte ao Céltica tras caer por 2-0 a domicilio. Os dous equipos viñan de cultivar resultados dispares no seu último encontro. O Céltica chegaba aos encontros con ánimos reforzados despois de gañar os dous últimos partidos contra o Barco fora de casa e o Porriño Industrial na casa por 1-2 e 3-0 respectivamente. Nova derrota do Boiro fronte ao Céltica tras caer por 2-0 fora da casa. Os dous equipos viñan de cultivar resultados distintos no último encontro. O Céltica chegaba ao encontro cos ánimos reforzados despois de gañar os dous últimos partidos. No lado dos visitantes, o Boiro caeu derrotado por 0-2 no último partido que disputou fronte a Polvoreira. Con este resultado, o conxunto grusán é 17º, mentres que o Boiro é 19º. A vindeira xornada, o Boiro recibirá o Alondras. O conxunto do Barbanza necesita facerse con 3 puntos vitais para escalar a parte baixa da táboa.